Os operarios de Construcións Fermín Simal, adxudicataria da obra, rematan estes días o arranxo do acceso á Rúa do Castelo. Están rematando xa os traballos de acondicionamento do chan, que eran de asfalto e tiñan numerosas irregularidades, e se sustituíu por pedra, ademais dunha lousa de formigón, se colocou pedra na parte de arriba. A obra foi feita por a empresa Construcións Fermín Simal e ten un custe de 8.839 euros que van a cargo das arcas municipais. A actuación estará lista ao longo desta semana antes da procesión do Nazareno, posto que se trata dun dos puntos máis emblemáticos polo que discorre o paso o terceiro domingo do mes de setembro. Ten unha significación especial porque fai moito tempo que temos un orzamento, por aquí pasa a procesión do Nazareno, estamos achegándonos ás datas e sempre queremos ter todo percorrido nas mellores condicións, e isto xa pois eu creo que xa no 2018 empezamos a querer facelo e bueno, pois tardamos todo este tempo, pero benvidos esa que xa vai estar en perfectas condicións para o próximo terceiro domingo de setembro, que cando se celebra a procesión. Esta é unha das primeiras obras financiadas con cargo a partida de 300.000 euros aprobada pola Corporación para melloras na pavimentación en todo o termo municipal.